Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Benvidos ao Faladoiro. Arquívase a causa contra os exalcaldes de Santiago, Ángel Currás e Gerardo Conderroa, polo chamado caso Carril, sobre unha denuncia por suposto acoso moral o que foi subxefe da Policía Local, José Antonio Carril. Días despois de que o presidente da Xunta dixera que non cría que Ángel Currás fora ser nomeado delegado de Traxa en Galicia, o ex-rexedor, aínda concelleiro no goberno, pedía hoxe unha rectificación a aqueles que puxeron en dúbida a súa honorabilidade. Por aí abrimos a tertulia e a noticia do día en Compostela, a falta de 3 xornadas para a consulta soberanista alternativa en Cataluña. Hai moitas preguntas que aínda non teñen resposta. Votarán efectivamente os cataláns, desenvolverase con normalidade esa xornada, actuará o Estado se desobedece o Constitucional, haberá intervención policial. Bueno, son preguntas que hoxe nos facemos todos e que veremos pois como se van respondendo. Será unha das cuestións, obviamente, que tocaremos un día máis nunha xornada pois de especulacións e tamén de declaracións cruzadas que logo comentaremos. Estamos tamén nunha xornada de resaca de reaccións logo dese barómetro do CIS que coñecíamos onte e que di que Podemos se consolida como terceira forza. Entre as declaracións que se producían hoxe, pois unha das máis comentadas, a da número 2 do Partido Popular, María Dolores de Cospedal, que dicía que Podemos é un perigo para a democracia. Estamos tamén no día despois da reunión que onte mantiveron Alberto Núñez Feijóo e José Ramón Gómez Besteiro, que rematou sen acordo, sen pacto anticorrupción, algo que lamenta, dicía hoxe, o presidente da Xunta, que di que el vai presentar, vai impulsar as súas medidas con ou sen o Partido Socialista. Bueno, son cuestións das que toca falar hoxe con dous habituais do programa, a abogada María Sierra. Que tal, María? Hola, que tal? Benvida un día máis. O profesor de Económicas da Universidade de Santiago, Xaime Barreiro. Hola, Xaime. Boas tardes. Benvido. E tamén con Xavier Coma. Que tal, Xavier? Benvido. El é licenciado en Comunicación, formador de empresas e membro da Asamblea Nacional Catalana en Galicia, porque tamén hai xente aquí explicando en Galicia que é a consulta, non? Sí, A consulta do domingo. Somos unha asamblea exterior, hai 35 asambleas exteriores e nós somos a Asamblea de Galiza. Bueno, pois sei que tedes actos esta semana, onte algún en Moaña, creo que mañan tedes un en Compostela, é dicir, estades, bueno, un pouco explicando cousas que o mellor nos aquí vemos de outra maneira, non? Explicando o proceso, explicando como se chegou a este proceso, explicando todo el desenrolo desta situación. Bueno, pois logo entraremos xa nesa cuestión, da que falaremos, por suposto, longo e tendido, pero se vos parece, como é costume na tertulia, primeiros minutos dedicados á actualidade local e a esa noticia que se producía hoxe, o sobreseimento da causa contra Conderroa e contra Ángel Currás polo chamado caso Carril, que encheu páxinas de xornal e que deu tamén para moito na tertulia. Facía xa unhas declaracións o exalcalde Ángel Currás, dicía que espera rectificacións por parte dos que puxeron en dúbida a súa honorabilidade. Imos escoitar esas palabras. Os que pretenderon minar a miña honorabilidade e minar incluso ou poñer en dúbida a legitimidade miña, creo que agora terán que evidentemente rectificar nas súas declaracións e nas súas expresións dos últimos anos. Moitas gracias. Pero vai seguir aquí como concelleiro. Moitas gracias. Non nos quero aclarar. Moitas gracias. Dios. Bueno, pedía Currás que rectifiquen os voceiros do PSOE, Paco Reyes, e do BNG, Rubén Cela. Non quixo responder as preguntas que lles facían, veámoslo agora aos xornalistas, sobre o seu futuro político, sobre se ia seguir na corporación ou non, e sobre esa noticia que tamén foi polémica, sobre ese suposto nomeamento como delegado de Traxa en Galicia, que logo, pois xa, polémica, que logo pechou o presidente da Xunta no Parlamento. Bueno, valoracións na mesa sobre unha noticia que, por suposto, lle produce moitísima satisfacción
satisfacción o exalcalde de Santiago. A ver, comezo pola letrada. María, arquívase a causa punto, e queda a cousa xa para esquecemento, non? Bueno, para el esquecimiento de algunos. Él seguro que no lo va a olvidar nunca, ni él ni nadie que hubiera vivido una situación así. Esto es un ejemplo de tantos que hemos visto a lo largo de estos años, de las gravísimas consecuencias que tienen los juicios sociales, mediáticos, penas de telediario y todas esas formas de llamar a la falta de prudencia y a la falta de control de las palabras de muchos cuando una persona se ve imputada ocupando un cargo público y no se paran a pensar en lo que significa verdaderamente la imputación. En esta mesa ya hemos hablado reiteradamente muchas veces de que hay que ser prudente, porque esta es una opción. Una opción es que se abra juicio oral y finalmente se absuelva, y hay otra que es que ni siquiera llegue a abrirse, es decir, que esa persona se archive la causa, no sea ni juzgada, y este es el supuesto de Ángel. Entonces, sin tener ya en cuenta que sea Ángel, al que yo conozco pues, personalmente, y sin valorar el daño personal que le ha podido traer a él a título particular, cualquier persona que se vea obligada por la presión mediática, por la del propio partido al que pertenece, etcétera, a tomar decisiones que son irrevocables con el daño económico, personal, de su trayectoria profesional, de cara a sus hijos, a sus cónyuges, etcétera, es irreversible, el daño es irreversible. Entonces yo, por supuesto, me alegro desde una perspectiva meramente personal, pero me entristece ver que otra vez más vuelve a haber otra persona ante una situación que tiene un daño que ya no tiene marcha atrás, claro. Bueno, prudencia tamén é unha palabra que utiliza frecuentemente Xaime cando fala destas cuestións, non? Te lo dito moitas veces, non? Hai que ser prudente sempre con estes asuntos. Que ten, xa o dixo María, falamos moitas veces desta cuestión aquí e da figura de imputación coa que eu sigo manifestándome cada vez máis crítico, porque sigo dicindo que se trata dunha declaración pública de presunta culpabilidade, non de outra cousa, e que é poñer aos pés dos cabalos mediáticos e de opinión pública e da rúa a unha persona sin máis, a veces sin máis orixen e causa que unha denuncia, e que incluso podera ser anónima, non era este o caso, pero o que pasa é que mezclanse dúas cousas. Unha é a situación personal de Currás, que eu tamén me alegro de que... Iba a decir, alégrome de que isto pasara, pero tamén estou de acordo con María, non creo que para Currás isto pase en moitos anos. Bueno, queda unha imputación, polo caso Pokémon, non? Que tamén está pendente. Claro, é o que quería decir agora, a película máis longa e poden vir moitas máis escenas. Pero a min gustaríame, vai o caso Currás, vai o caso de algúns outros alcaldes, vamos a facer a lista ahora dos imputados exonerados, ou como se diga. Pero a min gustaríame que, non só xente, porque se lle pode decir a xente, oiga, sede prudentes, non vos botedes a yugular dun imputado, porque eso non quere decir aínda nada ao principio. Tamén o Poder Judicial ou os legisladores tiñan que ter en conta o carácter perverso desta figura da imputación, que é prácticamente inevitable que se voten sobre un imputado, bueno, e máis co que está caendo, a simple figura, o simple anuncio dunha imputación lonsana sobre calquera, convírtete en trend topic, dice así, ¿no? Como si fueras o pequeno Nicolás. Fíjate, permíteme que te interrumpa, creo que fue hoy o ayer, Susana Díaz ha dicho precisamente, cuando antes defendían en el PSOE que tenía que ser abierto juicio oral contra un imputado para que tuviese que dejar su cargo, ahora ya adelantan ese abandono del cargo precisamente al momento de la imputación. Entonces es lo que dice él, es que la presión ahora por parte de los propios partidos políticos, en mi opinión, como dice él, está en un camino equivocado. O sea, no tenían que estar presionando los partidos políticos para que cada vez las consecuencias de la imputación sean más graves y con anterior tiempo. Tenía que ser para modificar la ley de enjuiciamiento criminal. Claro, que esa había. Esa había, y sobre todo non perder garantías para aquel que está sendo acusado. Para crear una figura que no existe, que permita una investigación, pero sin las consecuencias que trae en este momento unha imputación. Non sei se Xavier, ti sobre isto que estamos falando queres apuntar algo. Xavier non controla tanto a autoridade local porque leva pouquiño tempo, non en Compostela, vivendo en Oroso, creo que, non? Pero levas pouquiño tempo. Ahora llevo pouco tempo vivendo aquí, entón non controlo moito, pero bueno, o tema en xeral, eu daría unha pequena pincelada ou reflexión. Creo que
estamos arrastrando toda unha serie de problemática en cuanto a que a xusticia vai moi lenta. Isto dá tempo a que a xente, si es culpable, digamos, está demasiado tiempo culpable esperando la sentencia, e a xente que non es culpable, que logo vai a ser exonerada de todo, está demasiado tempo exposta. En os temas de persoas públicas, evidentemente, o cargo público sufre moito. É certo que isto está demostrando que hai algo que non funciona e que debemos revisar. Eu non sou xurista, pero deberíamos revisar todo ese proceso porque a xusticia vai lenta, isto crea desencanto, ese desencanto se transmite en outras facetas, e logo creo que falaremos dun partido, e creo que parte dese desencanto é o que está ocurriendo en ese partido que recolle ese desencanto en el tema de justicia, de lentitud, del tema de corrupciones, de todo ese mundo que creo que los políticos necesitamos, que los políticos se reformen todo, todo. Bueno, logo falaremos dun partido e Podemos, non? Un pouco o fenómeno de Podemos. Bueno, se non queredes engadir algo, nada... Xaime, ten razón a colega cando señala como un factor adicional ese largo tempo que un responsable público. Falamos só dos imputados responsables públicos, porque dos imputados privados non lle importa nada a ninguén. Parece que aquí só hai... É outro drama tamén. Que é outro drama, non? Pero andan por aí. Pero que fai que a ciudadanía trasládase a sensación, ademais ora hai 1.900 imputados ou 2.000, en realidad non se sabe cantos imputados hai, porque fixos unha pregunta parlamentaria para preguntar, oiga, cantos hai? Pois non sei, vamos a contarlos, ainda non o saben, co cual tamén é bastante chamativo, que o que está caendo en España non se faga un recuento destas cousas. Pero como hai moitos, e están un montón de tempo aí, e logo vaise sucedendo estes fenómenos, a sensación que saca a xente é a contraria, é dicir, aquí se amaga, pero non se dá. Estamos en follón, pero non se resolve nada. Aquí o que necesitamos era ter máis xente na cárcel e menos imputados en lista de espera, que é o que está pasando con isto, non? E entonces créase unha tensión social alrededor destas cuestións perniciosa, que fai que logo algúns se precipiten a adiantar os elementos de seguridade personal e a aceptar cualquier cosa con tal que el mundo crea que yo soy inocente. Bueno. Lo que pasa que, bueno, aquí el problema es muchísimo más de base y es que... Claro, o de siempre, ¿no? La falta de medios claro, absoluta que existe en la justicia española. Yo os puedo poner un ejemplo de hoy por la mañana tuve un juicio en Ribeira de una custodia de 2 niños que es un asunto de una sensibilidad y urgencia infinitamente mayor a la resolución de un problema de este tipo, ¿no? Como los que estamos valorando en este momento, y me han señalado la continuidad de la vista porque se suspendió simplemente para explorar a los menores, es decir, para preguntarle su opinión al respecto de la custodia, para el 4 de junio de 2015. No, ya estará de vuelta de la mili el chaval y ya... Es decir, los niños van a vivir en una situación de tensión absoluta hasta el 2015 sabiendo que su papá y su mamá se están peleando por su custodia y van a estar durante todos estos meses en el medio de un caldo de cultivo de di esto, di lo otro, no hagas caso a este, no hagas caso al otro. Es decir... É dramático que dice, non é un tema pero esto es de nada menor. Esta mañana, juzgados de Ribeira. Entonces, cuando yo le comenté a la jueza, le dije, señoría, pues entonces casi lo que voy a hacer es presentar una solicitud de medidas urgentes, le dije, para no esperar. Y ella sonrió y me dijo, letrada, preséntela si lo crea conveniente, pero es que se las voy a señalar también para junio. Es que la agenda es la que es. Claro. Es que la agenda es la que es. Entonces, claro, yo entiendo lo que tú dices, que es cierto, pero a mí, por ejemplo, desde una perspectiva de profesional, el tiempo que ha tardado este tema en concreto que estamos valorando de la denuncia de Carril me parece comparado con los queridos normal. Nada. Me parece un tiempo normal, porque digo, ha habido una instrucción, ha habido un recurso, recordáis que ya fue archivado, que se recurrió, que se volvió a abrir. Es decir, es que sabiendo cómo se desarrolló el procedimiento, sabiendo las personas que han declarado, las pruebas que se han tenido que practicar, que había 2 imputados, porque estamos hablando en todo momento ahora de Ángel Currás, porque es el que sigue en política activa, pero también, como tú dijiste anteriormente, estaba imputado Gerardo Conde-Roa y el archivo también le afecta a él. Sabiendo el volumen del procedimiento, digo, pues ha tenido un tiempo de duración normal. Claro, ese es el problema, que se ha normalizado unos tiempos se acostumbró a esta relación de tiempos. Entonces, tienes cualquier incidencia legal y dices, uy, no te preocupes, 2 años, 4 años, y esto es lo que realmente mina el proceso. Ya, pero... y esto habría que ponerle freno
en plan muy serio, y creo que deberíamos intentar, bueno, deberían intentar gestionar esto de forma mucho más rápida. Hay medios a día de hoy para acelerar procesos, hay medios informáticos, hay una cantidad de elementos que nos facilitarían muchísimo las cosas. Yo es que no entro mucho en el tema legal de abogados, pero yo sé, por ejemplo, por compañeros que tengo, que los datos que estoy colocando aquí, pues que resulta que en la planta de arriba, en otro juzgado, pues tienen al personaje que lo tienen abajo, le tienen datos, o sea, que lo están buscando por un lado cuando el personaje está en la secretaría de abajo, ¿no? Entonces, a ver, hay que cruzar más datos, hay que gestionar todo un proceso, y pienso que tenemos medios, y al igual que se invierten medios en cosas que podíamos ver si son susceptibles de prescindir de ellas, la justicia, y que funcione bien, creo que es una de las cosas pendientes, pero no de hoy, no. Pendientes de demasiado tiempo. Sí, sí. Secularmente pendientes. Yo creo que el problema está en que este problema de medios, en que este problema de falta de medios, que los hay, y físicos absolutamente, porque yo te puedo hablar de que el volumen de procedimientos judiciales que tienen los jueces, vas a Santiago y lo ves, hay algunos que incluso lo tienen puesto en la puerta, número de procedimientos asignado a este juzgado, 3.420, porcentaje superado del establecido por el Consejo General del Poder Judicial, 30%, o sea, están trabajando muy por encima de lo que tienen que trabajar. No hay medios físicos, personales, no hay gente que pueda sacar adelante ese volumen de trabajo. Y entonces lleva a lo que ha dicho Xaime, a que como tarda tanto, la gente acaba por no esperar a que acaben los procesos para obtener soluciones. Y entonces busca soluciones, efectivamente, antes de saber cuál va a ser la resolución del proceso. Entonces, soluciones del estilo de que se den de baja, que se vayan del partido, que dejen el puesto que ocupan, que cesen, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, la conclusión que tendría que ser post-sentencia se adelanta al inicio del procedimiento. Peor, la agrava. Claro. Bueno, poderíamos falar dos problemas da xustiza e das súas necesidades durante todo o programa, pero que temos máis temas, así que se vos parece, imos ir avanzando, imos falar xa, porque temos a Xavier aquí desexando facelo, e nós tamén, aínda que aquí en Galicia, teño a sensación de que temos xa un pouco de cansancio deste tema catalán. Bueno, non sei se logo María e Xami compartirán a miña impresión ou non. Pero, bueno, falando da consulta do domingo, que faltan xa só 3 xornadas, dicíame Xavier antes de empezar que o que esperades é que sexa un día de festa, non? O que quera a xente é sair cos fillos, pois como un día dunha diada multitudinaria, todos un pouco, pero tamén votando, claro, tamén depositando papeleta, e que ti crees que non ten por que haber problemas. Ben, nos pensamos e nos deseamos tener un día normal, un día festivo, é dicir, nos hemos planteado moitas accións, manifestacións, diadas, e todos se han desenvolvido correctamente, sin incidentes. La última, 1.800.000 personas en la cidade, sin ningún incidente, todo correcto, todo perfecto, todo un día de festa. Pero este é distinto. Este é distinto, pero tamén é un día de festa planteado en que la xente se vais a xuntar, as familias van a salir a pasear, van a ir a votar. É un día de festa, un día festivo. Ben, nos planteamos que sexa un día de festa. De feito, a xente quere pasar un día normal. Entón, a xente tiene as súas preocupacións, porque ven escoitando sempre el run de, digamos, es como si estuvieras na escola, si te portas mal, voiche a castigar, si non sei que tal, voiche a copiar deberes, etcétera, etcétera. Entón, a xente non se sente que está na escola, se sente que é unha persona libre, que pode pensar, que pode opinar. Non son 4 persoas, son un montón de miles de personas que salen á calle, un montón de xente que quere expresar, e curiosamente, que é algo que eu aprofito que estou aquí, a xente quere expresar, e expresar non significa sí, significa sí, sí, no e no. E hai xente que quere expresar o seu no, que é moi válido, hai xente que quere expresar o seu sí, no, que tamén é moi válido, e hai xente que quere expresar o seu sí, que tamén é moi válido. Bueno, pois hai xente despistada, que seguro que haberá, hai 2 preguntas, non? Para lembrar para a xente que non estea tampouco tan posta, non? Quer que Cataluña sexa un Estado, caso afirmativo, quere que sexa un Estado independente, non? Esas son as 2 cuestións que se formulan, por eso pode haber un sí, ou un sí non, ou un non, non? Ou non, é de entrada, non? Son as opcións. Sí, fíxose esta pregunta doble, fíxose como resultado de digamos, de
el bloque de partidos que participaron nela. Había partidos que eran de pregunta simple, sí ou non, e había partidos que tenían, digamos, as súas dudas, os súas planteamentos. Entón, como la idea era de ir conxunto, de traballar xuntos e de agruparnos e de ser todos un bloque, toda a sociedade, ou la maior parte desa sociedade representada, entón al final se optó por esa pregunta doble. La primera es un sí o un no, y a partir del sí puede ser un Estado independiente o no un Estado independiente. Entonces, durante esos días atrás, por ejemplo, había líderes de iniciativa que decían que les iban a votar sí, que querían que sea un Estado, pero que no querían que fuera independiente, y había líderes del mismo partido que decían sí, sí, yo quiero que sea que sí y que sí. En Unión, por ejemplo, del señor Durán y Lleida, pues hay no sé, son 8 o 9 compañeros seus que van a votar sí, sí, oficialmente ya lo dixeron, e outros que van a votar sí, no. Ben, o caso é votar, é o que queres decir ti, o caso máis importante é expresarse, votar. E eu non diría votar, é dar la opinión. E incluso a día de hoxe, porque evidentemente ese proceso foi como que a xente que di que se ha descafeinado, que se han tumbado, las primeras elecciones fueron tumbadas e impugnadas e tal. A día de hoxe o importante ya non é casi votar, sino es participar. El feito de participar, non el resultado, non é lo importante, sino la participación. Bueno, deixámoslo aquí, pero logo sigues, pero porque quero que Xaime e María, porque insiste Xavier neso de o dereito a decidir, o importante é o dereito a decidir. O profesor Barreiro neste tema creo que ten unha opinión formada e clarísima, non? E non che fai moita graza o dereito a decidir, ti neste caso non o ves, neste caso non o ves, digo. O que non me fai gracia é que do dereito a decidir se me excluye a min, que esa é a cuestión que me... De todas maneiras, agradezo que se me formulen estas cousas unha meditación sobre eso con calma e con serenidade, porque non tiven esa suerte sempre nos últimos meses. É unha cuestión que a min preocúpame moito. Pero que ten como punto central da miña discrepancia que en Cataluña, de maneira especial en Cataluña, surde unha iniciativa para cuestionar a formación e a estabilidade do Estado democrático do que eu son cidadán. E o proceso decisorio para decir, oiga, vamos a cambiar isto de maneira radical de arriba a baixo, e isto pode ter consecuencias tremendas para vostede incluso, pero vostede non vai a participar nos procesos decisorios que vamos a celebrar para acordar como modificamos esa formación do Estado. Xa decidimos nós, e logo xa lle mandaremos unha carta o día 10 para que sepa usted como a min eso resultame profundamente antidemocrático. E ademais resultame antidemocrático polo xogo truculento e perverso, perdona que o diga así, pero é que a situación esta que se creou é grave, ainda que ti seas unha persona moi amable, educada e cortés. Logo retrucas todo o que queiras, Xavier, aquí non te preocupes que podemos falar todos. É que en España se le niega a los catalanes el derecho a decidir. Non é verdade, non se lle nega o dereito a decidir aos cataláns. O que se está dicindo é, oiga, hai certas cuestións en España, neste estado complexo, chámalle como queiras. Hai certas cuestións en España que non se poden decidir unilateralmente por parte deste, daquele ou de aquel outro. Son decisións que integran a totalidade do sistema democrático, do sistema constituinte do Estado español. Así que, se é eso que vostedes queren plantexarse, vale, decidamos, todos os que estamos implicados na vía do Estado. Entón, os colegas cataláns, e teño colegas cataláns polos que sinto algo máis que admiración na política. Algo máis que admiración, incluso emoción, dinme. Coño, claro, vosotros queréis llevarlo a un campo donde vamos a ser minoría. Si en España se vota, si Cataluña va a ser un Estado y además sin la posibilidad de que sea independiente, la inmensa mayoría de los españoles votarán que no. Bien, veremos como se plantea unha cousa desas. Por exemplo, hai unha parte importante da opinión intelectual e política e social deste país que di, non teremos, en España o modelo constituinte chega a un borde de esgotamento, hai que revisalo enteiramente, hai que abrir un novo proceso constituinte onde se teñen que volver a poñer en cuestión os elementos da convivencia entre povos, nacionalidades, nacións, estados, chamádelle como cada parte do mundo ten o nome que lle parezca. Vale? Eso é moi complicado? Sí é complicado. Claro que é complicado abrir un proceso constituinte. Que todavía faltan por carresar
moitos consensos que fagan viable entrar nun proceso constituente constructivo. Donde, un constructivo quero decir que de pouco valdría que abrísemos un proceso de discusión de reforma constituinte donde cada un tuvese as súas 6 grandes ideas gloriosas para poñelas en riba da mesa e bloquear absolutamente, pues en la república, el rey, la boda de la infanta, eu que sei, sacar todo de golpe. Non, hai que ir en serio a un debate leal sobre unha nova constitución que afirme o reconocemento do dereito ao autogoberno e a forma en que ese reconocemento do dereito ao autogoberno permite cada quen este. Pero iso hai que facer a nivel constituinte, e se non se fai a nivel constituinte, entonces estou de acordo nesa cousa, con Oriol Junqueras. Non se fará polas boas, porque é imposible. Porque estamos aceptando un xogo de exclusión recíproca, e nesos términos é moi difícil que nos vayamos a entender nunca. A ver, María. Bueno, es que diría, me adhiero totalmente. Pero tens que decir algo máis, a ver. Coincido con eso en xa la contaba primera, eu, pero... Coincido en la primera de las apreciaciones, que fue la relativa al talante con el que le habló, ¿no? a la forma de expresarse, que verdaderamente es de agradecer y tristemente para mí un poco sorpresiva, ¿no? Porque desde luego yo a lo largo de todos estos meses creo que la primera persona que escucho defender este tema como lo defiende, y por supuesto que está en su derecho y encantada de que lo haga, pero que lo haga desde esa perspectiva, ¿no? Sin echarnos la culpa de nada. Que sí, es realmente... Oye, a ver, igual na segunda intervención, o mellor... Sí, es La segunda... realmente novedoso y de agradecer, ¿no? Porque parecíamos casi ser los culpables de una situación que llevaba... Para todo España me roba, y Xavier non o dixo, e entón, claro, entón quedaches desconcertada. Eso en cuanto a la primera de las apreciaciones que hacía Xaime, en cuanto a la segunda, efectivamente, es que yo opino exactamente lo mismo y poco más puedo añadir, que se trata de una cuestión que, por supuesto, quizá haya que tocar, como tantas otras que forman parte del texto constitucional, pero que esa no es la forma ni la manera, y que en todo lo que afecte a la Carta Magna y en todo lo que afecte a cuestiones tales como la organización territorial, para ser simple, de nuestro país, Estado, llámale como consideres oportuno, tenemos que opinar todos. No los que se han enarbolado con la bandera del derecho a opinar. Oye, bueno, por certo, Carta Magna, como diste, que ten imborrables huellas catalanas. Imborrables, padres de la Constitución, por encima yo creo que casi del peso de cualquier otra comunidad autónoma. E agora é cando Xavier di que o pobo catalán é soberano para decidir sobre o seu futuro, porque isto terá lo que lembrar, non? Eu vou empezar a plantearte eso. En principio, quería decir que eu sempre sou unha persona, a lo mellor por de formación profesional, de comunicación, que entendo que o respeto é a base principal dunha conversa. Entón, eu nunca gozo de atacar, porque sempre planteo argumentos, sempre planteo ideas que son discutibles, pero no entiendo que a falta de argumentos es cuando vienen os ataques. Entonces, como eu sempre tengo argumentos, pues eu nunca ataco. Ben, gustoume un poquito con lo que decía Jaime, ¿no? Hicimos una Constitución, y entonces eu vou ser moi breve, porque tampouco podíamos extendernos moito. Es verdad que Roca Junyent foi uno dos padres da Constitución e que en su momento pues, traballou ben. Ben, resumendo, entre todos e como pudimos, porque foi así, entre todos e como pudimos e como se pudo daquela, porque eu ya tengo moitos anos, ya viví en aquellos 40, parte de aquellos 40, en aquella época, entre todos e como se pudo e como puderon, fixeron unha Constitución que realmente, honradamente, si la revisamos, es para guardarla y ya no leerla más, y hacer una nova, así de claro. Ahí todo el mundo cedió parcelas, todo el mundo miró para otro lado, porque si no mirábamos para otro lado no se podía llegar a tener ese libro encima de la mesa. Ese libro se consideró en su momento muy importante para dar un paso enfrente. Pero bien, esto es como cuando tes un neno, fas os primeros pasos. Non vas a deixarlo sempre con a mesma historia. Ese neno deixará o catón, deixará os xoguetes para ir estudiando hasta llegar á universidade. Pois a Constitución nosa aínda non pasou de parvulitos, para poner un exemplo clarito. Entón, eu penso que en su momento foi válida, pero foi válida e reconozco a validez porque permiteu que todo o que había, antigos, pasados,
o para fascismos e comunismos, etcétera, etcétera, todo aí foi un crisol e fixemos un paso. Pero, bueno, fíxose. E agora fai moito tempo que Cataluña ten unha historia propia, unha lingua propia, unha cultura propia, con moito, digamos, moita anclaje en su sociedade, e fai moito tempo que vai, digamos, pidendo reconocimentos e tal. Eu quería facer un breve historia, porque é o que estou explicando en esos momentos. Que eso é televisión, moi breve historia. Hemos ido avanzando, ben, mejor, peor, tal, pero hai un punto de inflexión que é con el estatuto. Aí creo que foi cando o barco tocou fondo. Un estatuto que foi aprobado por o Parlamento e foi aprobado tamén por o povo. Este estatuto é derrocado, tirado abaixo por un partido que lo impugna, etcétera, etcétera. Pero, curiosamente, no Estatuto de Valencia, esos artículos que foron impugnados estaban, e quen gobernaba era o PP, que foi el mismo que tiró el Estatuto catalán, e en el Estatuto andaluz tamén estaba, con lo cual había unha incongruencia. E a partir de aquí podíamos empezar a decir que cuando empezó ese pensamiento de que non podemos facer nada, hai que facer a travesía no deserto. Aí empezó. El 11 de septiembre de 2010, cando a xente saleu á calle para protestar por la caída del Estatuto, por la reforma del Estatuto, saleu pensando isto e volveu ás súas casas pensando en el concepto nación e independencia. Foi o origen de isto. E despois avanzando. Despois tuvimos, por exemplo, ya remato, o tema da cultura. Para nós é moi importante a cultura. Antes falábamos, e te decía que a cultura é a base dun pobo. Se un pobo perde a súa cultura, perde a súa identidade. A mí, cando un ministro sale e di que vai a colonizarnos, que vai a españolizar os niños cataláns, isto me parece unha agresión. Pero es que, aparte, non está fundamentada, porque se tiramos de los datos del seu ministerio, que é o seu, non o meu, aí están escritos, os nenos cataláns que estudian en Cataluña, no colexio, tienen unha media en lingua castelán, en literatura castelán, igual ou superior a la media de los alumnos españoles, con lo cual non facemos tan mal. Aquí en Galiza, a miña rapaza, cando era pequeña, estudiaba aquí na escola, e falaba galego, e eu non he visto nadie que viniera, voy a castellanizar aos nenos galegos, porque son medio indios que non saben falar o castelán. Entón, hai moitas cuestións, entón, o problema, eu quero dicir que a xente, eu quería transmitir, e sempre intento transmitir, que a xente pensara que non todos son políticos en Cataluña, que hai xente amas de casa, xente maior, xente que traballa, e que cando ve que a súa estatuto, a súa lingua, o seu neno, todo isto foi o que eu chamo a fábrica de independentismo. Isto foi o que foi dixendo a que a xente que tenía aspiraciones federalistas, esto el PSOE las tuvo siempre, y bueno, las tuvo siempre, pero no las aplicó, pero las tuvo. Cuando se faló de federalismo, de autonomías más amplias, esa xente foi que pouco a pouco dixo, no, hai que empezar a travesía no deserto, non nos entenden, non nos escoitan. Bueno, teño que deixalo aquí, sei que queredes responder, pero temos que facer unha pausa para a publicidade porque imos moi mal de tempo e a volta xa retrucades o que apuntaba Xavier Coma, que é un dos membros, como dicía, unha presentación da Asamblea Nacional Catalana en Galicia e que é un placer, por suposto, que estea connosco. Pequeniño descanso, non marche que volvemos de contado.